un dos concellos máis abertos da nosa contorna atendendo ao acontecido nas últimas eleccións e o de Cambados. 5 partidos forman parte do pleno municipal cun goberno bipartito en minoría. Os cambadeses volveron hoxe ás urnas nunha xornada que transcorreu con normalidade e que nas primeiras horas da mañá contou cunha gran participación. Quero, dende logo, animar a todos os veciños e veciñas de Cambados a que veñan a facer o mesmo, que participen, o sea, a festa da democracia, non hai mellor forma de dar un aval ou de protestar que facendo o exercicio do dereito ao voto. Pois jornada moi positiva, a climatoloxía nos acompaña, animamos a todo o mundo a que por favor hoxe acuda ás urnas, que a festa da democracia e todos temos que participar. Pois esperemos que todo transcurra con normalidade democrática e que haxa unha boa participación. E animar a cidadanía a que vote. Isto é o grande da democracia que nos dan cada 4 anos esta oportunidade de cambiar, mudar ou de refrender as cousas e animar a xente que participa a facelo. Sí, animar a todos os veciños e veciñas que vayan a votar, é un dereito constitucional que temos e, en principio está transcorrindo a xornada de forma tranquila e esperemos que siga así. O bipartito está composto por PSDG e Somos Cambados. As dúas formacións afrontan os comicios con ilusión. Sí, as sensacións son boas, a verdade é que nestas últimas semanas de contacto ca xente percibimos un apoio, percibimos boas sensacións. Sí, hai optimismo, percibimos moi boas sensacións e, dende logo, pois, agardamos ter un bo resultado. Na oposición atópase o Partido Popular. Sendo o partido máis votado, os populares buscan a maioría. Sí, hai moito optimismo, fíxose moito traballo, estamos moi satisfeitos e moi orgullosos. O bipartito mantense grazas ao apoio do BNG. A formación agarda sumar máis apoios e volver ao goberno. E partindo dese programa que levábamos dicindo que era realista, sencillo, pois fomos vendo que a xente estaba tal e somos moi optimistas de cara á xornada hoxe. Tamén parte co mesmo obxectivo de sumar apoios e volver ao goberno Cambados pode. Sí, hai boas sensacións, fixemos unha campaña limpia, facendo propostas sin meternos con nadie e facendo unha campaña constructiva e útil, as perspectivas son boas. Coa variedade de partidos políticos de Cambados, a maioría absoluta na vila amosase complicada. O resultado electoral marcará as alianzas que poidan xurdir para sumar os 9 concelleiros necesarios para formar goberno.